Entre as liberdades que ampara a nosa Constitución recóllese o dereito de asociación, polo tanto, o de pertenza a un partido político, único motivo polo cal fomos insultadas. Esta actuación, levada a cabo polas persoas reunidas pola CIGA, non foi outra cousa que un acoso á sede dun partido político democrático que constitue un ataque ás liberdades amparadas pola Constitución, polo que lles pedimos que condenen as accións realizadas polas persoas concentradas ante a sede do Partido Popular de Santiago, derivada da convocatoria realizada polo Sindicato Nacionalista da CIGA. Hai un abismo na forma de pensar que temos as concelleiras non adscritas con moitas das persoas que compoñen o Partido Popular. Pero a discrepancia política non nos impide forxar afectos entre persoas que coincidimos en que queremos o mellor para o noso concello. Eu sei que a situación que viviron algunhas das nosas compañeiras do Partido Popular non foron agradables. Entendo que se sentiran violentadas e este apoio que hoxe lles brindamos é un acto honesto de sororidade, de comprensión e de apoio entre compañeiras. Nada máis. É moi perigoso esvarar por esa pendente que parece lexitimar a calquera para insultar ou para intimidar a quen se identifica como ou a quen é identificado como xornalista dun medio hostil. E digo hostil con toda a intención. Por tanto, nós imos votar a favor desta moción. Imos votar a favor desta moción por coherencia. Non nos parece, desde logo, apropiado que se increpe a ninguén e que non nos parece que se utilicen determinadas formas. Non? Eso foi unha cuestión que comentamos dentro, evidentemente, pois do lexítimo dereito de todo o mundo a se manifestar. Pero entendemos que é certo que existe moita tensión e que hai momentos e hai espazos en que pois, hai que calmar eses ánimos e esa tensión. E insisto en que a min o que tampouco non me gusta e tamén non quero deixar de dicilo porque creo que é honesto, é que se queira facer un traxe, se nos queira facer un traxe que non se corresponde coa realidade. Un traxe que non se corresponde coa realidade, desde logo, e xa digo, pola miña parte e por parte deste goberno, de persoas pacifistas, de persoas respetuosas, respetuosas da diversidade e das diferenzas.